Ola, de novo estamos xa de volta para seguir analizando todo o que pasa en Compostela. Facemos agora no pregunto. Erona, a compaña da viceboceira do Goberno Local de María Castelao. Boa noite. Ola, moi boa noite, Inés. Presento ademais como viceboceira, non? Que nesta reordenación do Goberno foi unha das asignacións que lle, que lle tocou a vostede. Manteño, cargo, Manteño realidad, o cargo, en realidad, sí, porque era o, o que estaba exercendo xa con anterioridade. E, bueno, pois sigo nese papel e bueno, pois seguirei no exercendo mentras se me se, se, considero oportuno por parte do alcalde e bueno, defendendo lógicamente a xestión do goberno. Bueno, pola reorganización do goberno falaremos, preguntaralle pero máis adiante. Imos a empezar por esas declaracións que facía hoxe a tenente do alcalde Reyes Leis que dicía que xa queda pouco, que nas próximas horas coñeceremos quen vai substituir na corporación a Albino Vázquez Aldrey, a un home que estamos agardando xa de, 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 hai uns días, non? para que se coñeza e di que xa que xa queda pouco. Non sei vostede, bueno, se nos pode adiantar algo máis, se sabe que será finalmente quen ocupe esa esa acta. Pois pues como é lóxico, a acta de concelleiro non se podría solicitar hasta que Albino Vázquez solicitase eh, a súa renuncia, uh -huh. se le basea a a pleno da corporación, ese feito xa se eh, produciu, e a partir de agora pois é eh, cando o alcalde terá que ter esas conversas cos seguintes membros da lista do partido, e bueno, pois xa determinará quen é o novo concelleiro, que, bueno, en este caso, o que sí que se adiantou é que non terá dedicación exclusiva. Por uh -huh. primeira vez, hai dos concelleiros no, no goberno municipal que non contan con esa dedicación exclusiva. Eu creo que, que é unha cuestión moi importante para a cidade, un aforro económico significativo, que, ainda que xa se producía con anterioridade, porque Paula Prado e Albino Vázquez pois tiñan esa dedicación por parte da Diputación e do Parlamento, pero, eh, bueno, creo que neste caso eles eh, van a exercer esas funcións de concelleiros sen ter esa dedicación plena que que, bueno, eu creo que, ademais da reestructuración que fixou o, o alcalde, son dúas cuestións, pois, importantes, non? Para para o goberno. Uh -huh. O feito de non ter esa dedicación exclusiva obviamente supón un aforro para as arcas municipais, pero por outra banda dificulta non? O, o labor de conseguir a unha persoa que, que ocupe esa acta, digo porque no seu momento dúas persoas da, da lista rexeitaron inicialmente ocupar o posto de, de Vázquez Aldrei, dicía hoxe Rayas Leis e sorprendíanos dicindo que, que están repensando, que están repensando esa, esa decisión. Bueno, que en realidad, como dicía, esas actas non se non se chegaron a solicitar, ni se, se chegou a plantexar eh pois de forma efectiva esa cuestión, porque como dicía, hasta que Albino eh pois renunciase a súa acta, esta cuestión non se podría producir. Entonces, bueno, creo que hai que ir dando os pasos no nos tempos que corresponde, eu creo que o alcalde está facendo nesa orde, lógicamente, pois nos próximos días teremos lo que conocer, porque eh como é lógico, o Pleno Ordinario eh pois, do mes de marzo tense que celebrar e eh, aí terá que tomar posesión o novo concelleiro e eh, pois pues, como é lógico, coñeceremoslo antes, non? Uh -huh. Dicía que que sorprende o feito de que estas dúas persoas estean agora repensando, ¿no? Se se incorporan a a corporación ou non. E obviamente, pois pues, pénsase na posibilidade de que teña algo que ver co feito de que a persoa que inicialmente si aceptara o encargo, que era Daniel Grela, pois pues, que que o seu nome aparecera vinculado de algún xeito a a todo o tema da operación Pokémon, non sei se, se ten algo que verse, non? Bueno, eu considero que eh todas as persoas que eh, pois pues, teñen un número na lista do Partido Popular hai que consultalas, eh hai que facer esa consulta tamén eh de forma oficial, non? Eh cada persoa pois pues, ten unhas circunstancias persoais, pois pues, de traballo ou de carácter personal non, que limitan ou posibilitan que formen parte dun goberno das características do goberno da capital de Galicia e bueno, eu creo que eh só so se limita a ese tipo de cuestións. Bueno, outra das cousas que que confirmaba hoxe Reyes Leixea é que xa está en marcha esa investigación interna polo asunto das das facturas supostamente falsas que presentaron dúas asociacións de veciños, unha investigación da que finalmente se encarga o secretario, non sei o goberno, que pretende esclarecer con esta investigación. Bueno, pues, no es, eh, o que queremos dilucidar é realmente o, o que pasou, non? Como sabedes, o concello non elabora facturas, senón que eh pois pues, dá subvencións e dentro dese de de marco, unha vez que se detecta un problema destas características, pois pues, nesta ocasión por, por medios de comunicación, lóxicamente como non podría ser de outro xeito, pois pues, iniciamos unha investigación que eh, se aprobou por un, unanimidade no pleno pasado, eu creo que eh pois a intención do goberno está clara, que é a de máxima transparencia e buscar realmente se e se produciron irregularidades na concesión destas subvencións. Dicía onte neste mesmo espazo Rubén Cela que agardarán a que se coñezan os resultados desta investigación, pero que, en principio, consideran que van ter que acabar pedindo a dimisión de Juan de la Fuente por todo este asunto. Unha dimisión que, por certo, xa houbo quen a pediu, a CIGA, por exemplo, xa pediu de inmediato esa, esa renuncia do concelleiro. Bueno, a posición, lóxicamente, realiza o seu papel, nos eh, pues, chamamos sempre a tranquilidade, a presunción de inocencia, e non podría ser de outro xeito, eh, lóxicamente, hai que esclarecer eh, que sucedeu aí, e desde logo, que, como dicía, a o, o Concello outorga subvencións, non elabora facturas, uh -huh. e os concelleiros tamén. Uh -huh iso que está un pouco en entredito, non? Cal foi o papel de, de Juan de la Fuente neste asunto? Digo porque o Benega dicía onte Rubén Cela, re, re, remítome outra vez a esa entrevista que mantiñamos onte, que é sospeitoso que o concelleiro pois pues, non se pronunciara o respecto, que dea a cada lada por resposta en todo este asunto. Bueno, porque realmente o concelleiro que ten competencias na área de participación cidadá e o que outorga ese tipo de subvencións é o concelleiro delegado da área, que é Francisco Nolle. É lóxico que sea el o que teña que face, o que teña que dar explicacións, porque é unha subvención outorgada dentro das súas competencias e que estamos falando de unhas eh pois pues, de unhas facturas que aparecen e que se suspeita que son falsas, pero que eh, non hai eh, nada dito sobre iso, non hai eh, nada eh claro ou por eso se vai a realizar uh -huh. a investigación e non podemos pois votar pedras contra unha persoa que neste caso é Juan de la Fuente ou entendo a oposición que bueno unha vez máis eh pois busque esa eh, pois, posición mediática de pedir a dimisión dun concelleiro ou, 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 a propia CIGA, non? nos consideramos que hai que esperar a que eh, pois, esclarezan os, os feitos e, desde logo, que eh, pois, confianza na tramitación dos expedientes por parte do Concello, porque, eh, pois, como é lóxico, e eh, como dicían, nos outorgamos subvencións, non facemos eh, facturas. Entón, uh -huh. partindo desa base, eu creo que nada máis que dicir, máxima transparencia por parte do, do, do Goberno, eu creo que está máis que claro a intención eh, pois, do Partido Popular. A Figueo, non sei se escoito voste da intervención do, do outro día de, de Xavier Picón, el dicía, dáballe pistas, non? dicía, voulle dar unhas pistas ao concelleiro Francisco Noia para levar a cabo esa investigación interna, ten que empezala polo pazo de Raxoi eh, sin sequera subir as escaleiras, nese primeiro andar onde se atopan as sedes dicía el do, do grupo socialista, do grupo do BNG e do grupo do Partido Popular. Bueno, eso todo son especulacións, uh -huh. eh, lóxicamente, pois pues, haberá que levar a cabo esa eh, pues, investigación que ordenará o secretario municipal e que pois pues, levará eh, pues, dentro dunhas, pues, dunhas bases e eh, co, con proceder eh, pues, dentro eh, do que unha investigación destas características e que determinará realmente o que pasou, pero eh, non hai que facer especulacións antes de tempo, nin culpar a nadie antes de tempo, e que ser responsable. Falando de, de investigación, remitímonos agora a Operación Manga, onde prestaba declaración nos xulgados de Lugo o exalcalde Gerardo Conderrón a comparecencia pois moi longa, máis de sete horas prestando declaración, saiu finalmente sin ningunha medida cautelar que interpretación que dá a vostede? Bueno, pois nos eh, seguimos ca mesma interpretación que eh, tivemos en, outras, en outros casos, non? que é a da presunción de inocencia, de, eh, de non facer xuizos mediáticos. Non? Eh, Gerardo Conderroa acudiu onte a explicarse, a, a contestar as preguntas que lle facía a xuiza, e, bueno, eh, ainda habrá que esperar o, o xuizo oral para determinar eh se realmente ese feitos que se imputan pois eh se, se produciron se realmente, entonces hai que velar por esa presunción de inocencia e tamén por, porque non se fago un xuízo mediático con cada persoa que se imputa eh pois no Concello de Santiago ou, con, ou en calquera outra institución, no? Estamos a novamente a remitirnos a a información de prensa porque o caso segue baixo segredo de sumario ontovogado de de Conde Roa dicía pois iso que non se pode falar dos asuntos polos que foi preguntado o exalcalde Pero, bueno, pues filtrase como adoita ser habitual nestes casos que o rexedor cous pues, tivo que responder a preguntas sobre a relación do concello con as empresas do grupo Vendex, da relación do concello con Aquages e tamén parece ser sobre algunha operación urbanística en concreto a da a da finca do Espiño, o BNG, xa, bueno, pues o BNG e o PSOE lembran que eles puxeron en dúbida esta operación no seu momento que parece que que o tempo lles vai dando a razón, era o que dicía os líderes da oposición. Bueno, así. a mín eh, gustaríame recordar con respecto a esta operación na finca do Espiño que foi o señor Bugallo cando era alcalde no ano 2001 cando eh, iniciou un cambio eh, de aproveitamento urbanístico desa finca do Espiño que eh, tiña pues, unha protección é paisaxística polas súas características porque Alisa Topa pois flora eh dunhas, eh características pois singulares e que había que protexer, el recalificouna e pasouna a eh solo urbanístico no que se podía pois construir un hotel, un residencial comunitario, eh un pois eh un centro de saúde, por exemplo e eh, ese pelotazo urbanístico fixo o señor Bugallo. Eso no 2001, no 2004 aprobouse definitivamente, e no 2005 non só so eso, senón que o señor Bugallo eh, pois condonou unha débeda que tiña a constructora co Concello de Santiago en todo solo, hai un 10% de aproveitamento urbanístico que lle corresponde eh, o Concello e que a constructora pois ten que ceder o, o Concello, en forma pois, económica ou de, ou de solo. Non? En este caso, correspondíase con 620.000 euros que o Concello lle perdoou a, a constructora Lalletana. Non? Eso foi o que fixo o anterior goberno, recalificar un terreo que tiña especial protección eh, paisaxística a, a, pois, a, a terreo no que se podía construir e, ademais, cando non unha, deuda, unha débeda á empresa constructora. Este goberno único que fixo foi iniciar eh, pois a tramitación dun convenio polo que se eh, modificaba ese, su, ese uso de carácter residencial, eh, comunitario ou sanitario ou hoteleiro, añadíase ademais un uso para construir un tipo de residencias como a que se atopa pois no Carme da Baixo ou bueno nos arredores non da finca do Espiño. Eso foi o único que hizo, que fixo este goberno, que nesiquera sequera se chegou a, a a rematar porque bueno, pois polas circunstancias que sucederon, que foi o cambio de alcalde e demais, eso quedou paralizado, pero eso foi o único que fixo o actual goberno con respecto a Finca do Espiño. O anterior cambiou o uso de de especial protección paisaxística a un uso no que se permitía construir calquer tipo de edificio, eh? Uh -huh. e ademais condonoulle unha débeda de 620.000 euros. Uh -huh. Creo que a diferencia está clara. A oposición insiste en que o actual goberno do PP na etapa de Gerardo Gonderroa quería lle condonar unha débeda maior aínda, non? A empresa unha débeda recoñecida por sentenza xudicial de máis de 2 millóns de euros. Bueno, a oposición pode falar moito, eu falo de papéis, papéis que están no rexistro municipal, e eh, nos expedientes do, do concello que foron a pleno, convenios que se tramitaron pois, eh, do xeito no que se soben tramitar, xunta de goberno, pleno e demais, e son eh, pois, coñecidos por toda a cidadanía, porque puderon ter acceso a eles no seu momento. A oposición, unha vez máis, fai especulacións. O que é certo é que finalmente separou esa operación, non? Dí vostede que polo cambio de, de alcalde había outra razón a maiores para parar este proxecto? Bueno, simplemente, pois, eh, como moitas outras cuestións, eh, quedan paradas en algún momento e se reactivan pois eh, segundas circunstancias, nada máis. Ponemos bueno, falar, que cedo comezo que íbamos a falar da reorganización do, do goberno. Reuníanse vostedes o pasado Benres... Pois pues, na casa grande do bachao, un pouco para poñer so día, supoño, non? Os concelleiros das novas competencias que, que lles tocan pola parte que, que lle toca a vos satisfeita co, co cambio pasamos de obras, infraestructuras, parques e xardins a, a benestar, que bueno, pues unha concellería que nos tempos que corren, supoño que tampouco será moi, moi doada a atender, non? Pois pues non, a verdade que non, pero moi satisfeita, porque, bueno, ainda que eu estaba moi eh, contenta nas miñas anteriores competencias, eran, pois, eh, áreas que, que realmente me interesaban. Eu creo que fixemos un traballo pois eh, duro e eh, sacaronse sacáronse proxectos adiante que agora se empezarán a ver os resultados, pero agora eh, pois, con, eh, pois o alcalde encargóme continuar con un proxecto. Eu creo que tampouco os cambios de competencias son tan significativos porque o proxecto é o mismo, é o proxecto do Partido Popular. Eu seguirei traballando na línea na que o fixo a miña compañera Paula Prado na área de benestar e na área de educación, pois seguirei a línea do, do actual alcalde e da miña compañera Rebeca Domínguez que pois lógicamente tiñan eh, moitos proxectos iniciados e eh, nesa liña seguirei traballando coa máxima ilusión, por, por suposto. Do que fixo a todo agora, na, no anterior departamento, bueno, pues, que lle produce especial satisfacción, que destacaría da súa xestión nestes dous anos a fronte de, de infraestructuras? Pois, ademais, eh, das pequenas cousas, porque moitas veces eu teño dito non? que neste, neste goberno Eu creo que tomamos é eh, unha decisión ao comezo que era que eh, coas pequenas cousas que solicitaban os cidadáns, que era como pois simplemente a poda dunha árbore ou o arranxo dunha eh, plaqueta diante da súa porta que na que tropezaba todos os días, esas cuestións son fundamentais para para os cidadáns, eso, por un lado, e polo e polo outro xa na área de infraestructuras e de parques e xardins, pois por exemplo, a construción do paso inferior das cancelas con eh, pois toda a problemática que suscitou cos veciños e que fomos capaces de solventar, non, chegando a acordos con eles, e a construcción, por suposto, das dúas rotondas eh, que non estaban previstas polo anterior uh -huh. goberno e que viñeron a solucionar un importante problema de tráfico, que, bueno, pois, eh, os resultados están, a, están aí, por suposto, o inicio das obras no Parque de Ramírez, eu creo que eh, agora se comenzarán a ver tamén as, eh, pois, as actuacións no barrio de Almáciga, eh, pois que van a, eu creo que van a, a, dar un cambio moi importante na cidade porque se vai a poñer en valor un barrio que agora mesmo pois, eh, está un pouco a marxe do, do resto da cidade e que todas as actuacións en Caramoniña, na, en Basquiños, nas Rúas culturas orei, coa construcción dese corredor verde, van a, a dar un cambio moi importante nesa, nesa área. E tamén pois, en Medio Ambiente pois, a reactivación do Centro de Interpretación Ambiental e, por suposto, todas as xestións feitas para eh, conseguir que a depuradora da Silvouta pois, eh, traslade de, de, lugar non cando se Ahí. leva a cabo a súa so construcción. Supoño que escoitaría vostede as valoracións que se fixeron dende, dende a oposición a esta reorganización do goberno, entenden PSOE e Venega pois pues que esta reestructuración evidencia as diferencias internas dentro do, do grupo de, de goberno, destacan que algunha concelleira, como por exemplo María Pardo, pois pues que que lle suman cargas, cargas e cargas, e outros os descargan un pouco, non? como o caso de, de Adrián Varela. Non sei sé si... se se vostede fa esa lectura, supoño que, que non estará de acordo, claro, non é o que toca. Por, su, por suposto que non, pero eu creo que calquera que poida eh, pois estudar a, a reorganización do goberno eh, pode ver que é unha reestructuración pois, realmente racional, non? E que ven a aglutinar pois, áreas que estaban algo eh, desligadas e desmembradas e que vai a permitir unha coordinación entre os concelleiros que eh, hasta o momento pois, era máis complicada, non é que non existise, pero era eh, máis difícil. Por exemplo, agora na área de benestar eu vou estar en contacto eh, directo e eh, continuo con Rebeca Domínguez e con Adrián Varela, eso vai beneficiar e redundar no, pues, eh, no mellor facer do, uh -huh. do goberno municipal. Eu creo que responde simplemente a eso, non a unha reestructuración con cabeza non eh, para eh, pois, eh, mellorar a xestión diaria do, do Concello. En contacto directo ou tutelando, que é outro outra crítica que se facía, que había algúns concelleiros que nese organigrama que parecía que ian estar tutelados por outros. Para nada, porque eles siguen tendo as súas competencias eh, igual que tiñan con anterioridade, afirma, segue sendo a mesma segue sendo deles, eu simplemente, pois, traballarei con eles o mesmo nivel, sim, eh, pois, como compañeiros, non, e eh, eh, vendo, eh, pois, e eh, buscando o mellor para os cidadáns de Compostela que para o que se nos designou. Bueno, xa a última cal é o grande reto que que afronta nesta nova concellaría. Bueno, pois pues eu creo que o grande reto eu creo que para todos, non é eh, eh, que cada vez haxa pois, pues, eh, por exemplo, menos transeúntes na na rúa é que ao acabar esta legislatura podamos falar de que se eh, estamos de que nos estamos recuperando desa de crise e de que esas axudas que duplicou o goberno do Partido Popular nesta legislatura pois pues, xa non se xan tan necesarias, non? Uh -huh. No, pois sorte porque para iso parece que vai facer un pouco de un pouco de falta non ter ter sorte para conseguir dar pasos para saírmonos da crise. María, moitísimas grazas como sempre. Sorte e traballo. Moitas grazas. <laughs> pois ata aquí chegou o noso tempo preste preguntoiro recoméndolles como da, cada día que sigan informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estar en aí.